Aí ven o maio de flores cuberto. Posimos os maios, tal e como nos decía o noso queridísimo Curros Enríquez naquel fermosísimo poema. Xa chegou o maio e xa nos vai ofrecer toda a beleza do mundo. Imos porque esta é a festa de exaltación da natureza, este fin do inverno, esta festa ancestral que seguimos celebrando aquí en Ourense e que non queremos que se nos perda. Recorden, escoiten esa cantiga tan bonita de Aí ven o maio, de Luis Emilio Batallán, que lle puxo esa música, pero o poema era de Curros Enríquez. Disfrúteno e vexan todo isto que acontece aquí no noso Ourense. Aquí estamos na Festa dos Maios de Ourense, como sempre, cos seus símbolos célticos ancestrais, nesta exaltación da natureza e nesta celebración da vida. Levantaimos todas, vide ver o maio, escoitai as coplas que temos este ano, para celebrar que a primavera xa está a chegar, xa se pode ir vendo, que estas carqueixas todas florecendo, decorando a terra, se non a queredes, dadelle ao rueda, que xa organiza, monta celulosas, destrue a Galiza. Adiós, guapa. Gigantes e cabezudos. Esta danos espalda, bueno, nada. Mariñeiro. Mariñeiro, mariñeiro. Chao, chao. Así empezan as festas dos maios en Ourense. Distinto. Hay de todo, hay de todo. Qué bonita esta Praza do Ferro aquí marcada, qué preciosidade. Qué alegría hai aquí na Plaza Maior con toda esta xente disfrutando da festa dos maios en Ourense, amigos. Esta festa de exaltación da natureza. Ese inverno que xa se nos foi e a esta nai terra que lle temos que dar as gracias por todo o que ela nos dá cada día. A fonte da Praza do Ferro, mirade que auténtica fermosura. Está preciosa, Daniel? Moi bonita. Espectacular. A auga vende despois, cacheira. Moi ben. Están aquí xa facendo as valoracións. E aquí empezan as cantigas. Chámome María, somos a delegación de misións e fixemos un maio un pouquiño especial. Aparenta tradicional pola forma típica de cruceiro, pero os materiais, como vedes, son un pouco, pois bueno, máis rústicos. Fai referencia a esos territorios nos que os misioneiros van, se topan con aldeas moi tradicionais e unha vez ali, pois intentan axudar no que poden. De aí as conchas, xa que os misioneiros tamén son peregrinos, Sí. as sandalias que semellan un pouco esa pobreza que os misioneiros levan consigo e aquelas telas africanas feitas por xente desas tribus que nos refería. Das tribus ás que vos referides. Efectivamente, Moi ben. exactamente dos mundos. Moitísimas grazas, chicas. Qué bonita. Qué sinxela e que bonita. Qué fermosura.
subir as pirámides do Colexio Sagrado Corazón de Celanova. Porque a primavera xa está comezando nos montes de estaca, que anden con cuidado porque aquí ataca a vegetación, tanta celulosa que desanación. Por que sodes diferentes? Porque as nosas coplas recollen todas as lendas do concello. Entonces, o que recollimos foi o que nos contaban os avós e non queremos que se perda, por eso queremos que nos compren esas coplas. Moi Somos ben. da Asociación Amigos do Patrimonio de Toén. Moi ben, que hai lendas, supoño que fermosísimas, non? Claro, temos mouras, temos trasnos, temos tamén túneles e, por suposto, a lenda da morte dos vellos, que esta non ven aquí reflexada, pero unha lenda importantísima. Maravilloso. Cada momento que pasa, Galicia quero demais. Miña terra queridinha, non te podo olvidar. Esta terra terreira, miña casa meira. Miña terra queridinha, non te podo olvidar. Esta terra onde os teus aires. Ai, a rianxeira, que te vas a marear. A matanza do porco. Se de Guadalupe cando baixar a ribeira, descalciña pola area Neste caso vemos xa unha escena da feira, todos os comensales comendo pulpo, toda esta xente servíndollo e con esa raza que temos en Galicia, esta pulpeira salada que está aquí preparando para darlle de comer a todos. Bueno, menuda arte, Mirade qué hermosura, qué precioso. Hai un caracol vivo por aí. Sí, Sí, que mo deu qué bonito. De quen é? dos de andén primeiro. Dos do andén primeiro. Estos artistas. Maravilloso. Qué bonito. Daniel, vistes que bonito? Bueno, hai que ver como se traballa a nosa xente. Son a gaita, non son. No, son un club de hockey. Moi ben, parabéns, está precioso. Os animais de granxa, coa granxeira. Un granxeiro en silla de rodas, unha granxeira, as pitas e todo. Moi ben, está precioso, parabéns ás panas. Venga, chao. Chao. ¡Feliz Día de los Mayos, Miki!